Eu penso que unha das cousas que máis estamos perdendo no galego é a distinción de abertas e fechadas, que xa falei disto noutra dica para esta mesma serie do YouTube. E é unha cousa que realmente sería bastante fácil, non? Avanzar no sentido de facelo correctamente en galego e que non se perda iso, non? E entón, no outro vídeo falaba do E aberto, da distinción entre E aberto e E fechado, e hoxe quero dar un consello para facer ben o O aberto e o O fechado, non? Para facer ben o O aberto, cando temos dificultade nunha palabra, o mellor é comezar pronunciando esa palabra primeiro con A. En vez de dicer porta, por exemplo, dicer parta, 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 parta. Entón a boca fícanos aberta, de maneira que cando pronunciamos a palabra con O, xa a temos colocada para pronunciar ese O aberto, non? Entón dicemos parta, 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 e fícanos un O aberto. E o mesmo podemos facer, mas ao contrario, para pronunciar o O fechado, colocando a boca como para pronunciar un O. Por exemplo, na palabra pozo, en vez de dizermos pozo no inicio, facemos puzo, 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 xa nos fica a boca así fechada para pronunciarmos o fechado, e facemos puzo, pozo, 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 e xa pronunciamos o fechado. E xa verás como así consegues.